A nitroglicerina é un potente explosivo creado en 1846 polo inventor italiano Asfiano Soprano. No seu principio non foi moi utilizado dada a súa sensibilidade a movimentos bruscos e problemas de transporte. O propio inventor quedou marcado na cara por unha explosión do mesmo. O día 21 de outubro de 1833, en Estocolmo, naceu Alfred Bernhard Nobel, fillo de Emanuel Nobel e Henriette. Seu pai Emanuel era inventor, enxeñeiro e constructor de pontes e edificios, ademais de fabricante de minas e torpedos. Alfred nunca asistiu á universidade, senón que estudaba pola súa conta e con profesores privados. En 1859, con 26 anos, comezou a facer experimentos con nitroglicerina nun laboratorio con seu pai e seu irmán pequeno Emil, o cal morreu en 1864 nunha explosión, dado que non é doado de manipular. Alfred seguiu investigando a maneira de facela máis segura de transportar e detonar. En 1866 logrou converter o líquido nunha pasta ao mesturar a nitroglicerina con sílice. Un ano despois patentaríao como dinamita. Pouco despois melloraría o material e patentaría a dinamita goma, no que engadiría nitrocelulosa. Ao parecer, ocorreuselle engadir este elemento transportarse nun dedo e aplicar un apósito líquido con nitrocelulosa. Pensou que combinaría ben coa mezcla anterior e a mestura resultou ser mellor. Así naceu o antecesor da goma 2. A dinamita pronto se converteu no explosivo máis utilizado en construción, minaría, para a extracción de ouro e na guerra. Nobel abriu fábricas en máis de 20 países e chegou a ter 355 patentes. Morreu o 10 de decembro de 1896. Tal fora a fortuna que amasara que incluso chegou a ser un dos homes máis ricos de Europa. Pero un ano despois da súa morte, descubriuse que doara gran parte do seu diñeiro para a Fundación Nobel, a cal, cada ano, na data do falecemento de Nobel, encárgase de entregar os premios do mesmo nome en Estocolmo. Estes premios están divididos en 5 áreas: física, química, fisioloxía e medicina, literatura. Os máis recordados son os da paz. Quizáis, dada a casualidade de que Nobel costease dos premios do diñeiro dun artiluxo usado en guerras para matar a xente. Algúns dos principais gañadores na área da paz son Barack Obama, Theodore Roosevelt, Nelson Mandela, Martin Luther King Jr. ou a nai María Teresa de Calcuta, entre outros. Patentada por Nobel, apareceu unha substancia que podía reducir a dor nos casos de ansina de peito. Esta substancia chamase nitroglicerina e os médicos comenzaron a empregala de forma indebida. Comprobouse que este remedio funcionaba, pero os médicos non sabían de que maneira actuaba no corpo humano. Non foi ata 100 anos despois que se descubriu que a nitroglicerina no corpo humano transformase nun gas chamado óxido nítrico, o cal induce a relaxación dos músculos cercanos ás veas, provocando así a súa dilatación e mellor transcurso de sangue. Os problemas comenzaron cando se deron conta de que este gas é un dos máis contaminantes. Grazas a este estudo, deuse a coñecer que dito gas é o principal vasodilatador do corpo. Con todo isto, chegouse a creación da Viagra, cuxa función é dilatar os vasos sanguíneos do pene favorecendo a erección, aínda que hai máis funcións como a neurotransmisor favorecendo a comunicación entre neuronas. Algunos productos químicos teñen varios usos, sendo utilizados en distintas mezclas que son utilizadas para distintas causas. A goma 2 está composta por un fármaco para a ansina de peito e un apósito para curar cortes. Ese relaxante muscular é unha mestura dun contaminante atmosférico, un perigoso radical libre e unha sustancia dilatadora de vasos sanguíneos. Ironías deste mundo.
Antes de morrer, o doutor prescribiu a Nobel a utilización de nitroglicerina. Sufría angina de peito. Está grabando. Toma farsa número 1. Aliás, me vai. Alfred Bernard Nobel, fillo de Manuel Nobel e a así moi lindo. Se está grabando. Joder, pues así. Ah, xa estaba grabando.